Ahora esta hora está teniendo lugar en Vigo a presentación del libro de Ana María Ríos sobre su experiencia en Cancún y toda a repercusión posterior. Ana María Ríos, Boda, Cárcere e Fama, este é o título da obra, relata a estadía da peiteadora no cárcere de Cancún, despois a ledicia da liberación e remata coa fama tinguida de polémica polo seu espido. Unha peripecia máis propia dunha película cada vida real. De feito, a protagonista non descarta participar nun filme sobre a súa accidentada lúa de mel se lle ofrecen. O que si desbota é levar a cabo un espido integral. A tirada inicial do libro de 3.000 exemplares en galego e 5.000 en castelán. Pero a sona de Ana María vai máis aló do papel cuxé da imprenta, tamén está plasmada nun documento sonoro. A súa historia serviulle de inspiración a un compositor de Curtis, afincado en Irlanda, que lle dedicou a canción A Serea de Canicouba. Señora Ana María, que convirtió las penas en alegría, siga adelante. É un futuro incerto, o día do regreso. Señora Ana María, señora Ana María, déjeme que le diga que es la sirena más linda de la bahía. Sea de la forma que sea, gracias. Me llegará el resto de la vida para agradecerle todo el cariño que me llegó. Que su mirada iluminó la ría, esa mirada iluminó la ría.